conta unha antiga lenda que un gran incendio deixou o pobo destruído a modo de castigo. No mes de San Xoán as mozas poñían nas súas portas ramas de codeso, con poderes para escorrentar, ao parecer, maleficios e meigallos. E cando o galo anunciaba co seu canto o mencer do novo día, os homes do lugar apañaban leña no monte para facer as chamadas lumieiras ou cacharelas propias desta noite de San Xoán. Logo, cando no ceo asomaban os cornos da lúa, organizaban a festa do lume, a que ían todos, mozos e mozas, ataviados con traxe de festa. As mulleres levaban prendida na roupa unha poliña de codeso para ter sorte ese día e comunicar esta sorte a quen bailase con elas ao redor da fogueira. E así, bailando sen desmaiar, ían apagando o lume cos pés, evitando con moito tento de non se queimaren. A danza por fin acababa ao conseguiren deixar totalmente apagada a lumieira sen que nin chamas nin ascuas os alcanzasen. Pero o máis abraiante, inda que sexa unha terra de meigas porque a velas hainas, é que só quedaron en pé as mulleres que polo poder do codeso lograran triunfar sobre o lume. Os homes, agradecidos e moi admirados ante tan grande poder, foron caendo aseonllados ante as súas donas.